A plataforma SOS Sanidade Pública do Salnés saiu á rúa este luns no día despois da conmemoración do Día Mundial da Atención Primaria. Desta volta levaron a súa protesta ás portas do Centro de Saúde de Catoira, un municipio que leva moito tempo arrastrando problemas de persoal no seu ambulatorio. O que demandamos é que a plaza de pediatra se cubra, porque agora mesmo non está coberta. Ven alguén do Salnés aquí a sustituir en máis días, porque non chega un día para nós. O foco teñeno posto agora na atención de pediatría, servizo que só se ofrece en Catoira 4 horas á semana. Aquí tivemos 4 días á semana, despois pasaron a 2, un día á semana, despois un verán dixeron, bueno, vamos a deixalo un día a semana, pero despois vamos a ter máis. E non, quedamos un día. E se non hai pediatra, pois nada, os rapaces ten que desplazarse 15 a 20 minutos de aquí. Con todo, a situación neste ambulatorio é menos mala agora que hai un ano. Reivindican a presión social como ferramenta para defender a saúde pública. Hoxe quixemos facelo aquí en Catoira como un recoñecemento á loita que leva aquí a veciñanza desde hai meses, non? Porque ese consideramos que é o camiño, non aceptar como normal o que non é normal. E non ter asistencia sanitaria cando se precisa non é normal. A deputada nacionalista defende que a atención primaria é fundamental no sistema sanitario porque é nela onde se resolve entre o 80 e o 90% das necesidades médicas. Prado denuncia tamén problemas noutros puntos da zona como Vila García ou Cambados. No ambulatorio de Vila García leva moito tempo con unha falta de persoal tremenda, con dificultades para esa atención, con o cadro do PAC que non está nunca completo. Víamos estes días como estamos denunciando as demoras para o que son os análisis clínicos, está pasando tamén en Cambados, que hai demoras de prácticamente un mes, a asistencia pediátrica tamén está sendo un problema. E tamén denuncia o pésimo estado da infraestructura do Centro de Saúde do Grove e a demora na construción do novo ambulatorio de Vila García.